Tivemos esta mañán unha intervención dun presidente autómata, dun robot, dun presidente ausente completamente da realidade política e da realidade social que vive o seu país, un presidente que non foi capaz de dar unha sola palabra para responder os problemas que ten hoxendía a súa sociedade. Un presidente que veu aquí á Cámara a contarnos a fábula dun país que non existe, facéndonos pasar un mal e deslavazado balance contable, evitando falar dos problemas da xente, utilizando os números para evitar falar dos nomes, para evitar falar dos problemas da xente. Pero hai unha realidade incómoda que non se pode ocultar durante este último ano entre o anterior debate sobre o Estado da Nación e o día de hoxe. Temos 4 persoas falecidas nos lumes de outubro pasado pola incompetencia na xestión desa vaga de lumes por parte do presidente da Xunta de Galicia e temos unha persoa falecida o pasado mes de agosto como consecuencia dos seus recortes na sanidade. Nada disto mereceu unha sola palabra para o noso presidente. Nada disto mereceu unha sola disculpa, un solo cariño, un solo recoñecemento, porque temos un presidente sin corazón, sin cabeza, sin ideas, un presidente absolutamente ausente, que intentou tapar a súa incompetencia e os seus recortes cun discurso absolutamente plano. Os problemas da cidadanía de Galicia hoxe en día son 3 e non foron tratados eses problemas aquí nesta Cámara esta mañán. Non se falou dos recortes que tanto preocupan a cidadanía e que sentimos cada ano e en cada momento na sanidade, cando temos que acudir ao sistema sanitario, cas listas de agarda, ca derivación á privada, ca imposibilidade de atender as necesidades en tempo real co desmantelamento da atención primaria. Non tivemos tampouco ocasión de escoitar falar deses 1.200 profesores e profesoras que faltan no sistema educativo galego nos últimos anos a consecuencia destes recortes. E non tivemos tampouco ocasión de falar de todas ou de escoitar falar dos problemas que existen todavía a día de hoxe en servicios sociais. Ningunha palabra para toda esa xente, ningunha palabra para os problemas reais. O segundo grande problema de Galicia é a precariedade laboral, que leva tamén a unha precariedade social. E non escoitamos ao presidente da Xunta de Galicia ningunha soa proposta en materia de emprego, nin a primeira. E o terceiro grande problema, a terceira grande preocupación de Galicia é a igualdade entre mulleres e homes. E vimos como Feijóo desaproveitou esta ocasión para desautorizar aos seus alcaldes machistas, a eses cargos institucionais do Partido Popular de Galicia que día a día siguen deixándonos perlas que humillan as mulleres. Unha falta de compromiso, ademais, que se estendeu a unha falta de compromiso total en materia de igualdade e en materia de loita contra as violencias de xénero. Non vimos nin unha sola proposta nova, porque, claro, poñer oficinas de atención ás vítimas de violencia nos xulgados é non lembrar que primeiro as puxeron, logo as quitaron e logo ahora anuncian que as van volver poñer. Por lo tanto, non é nada novo. E, en segundo lugar, non escoitamos tampouco ningún compromiso orzamentario en materia de loita contra as violencias de xénero. Este é o panorama que ocultou esta mañán o presidente da Xunta de Galicia. Esta foi a falta de resposta aos problemas que temos. E é unha falta de respostas porque temos un presidente, sinxelamente, que non vive no noso país, que non vive cos pés na terra, que non vive apegado aos problemas da xente. Fronte a eso, esta tarde en Marea denunciaremos estas carencias e proporemos tamén, evidentemente, alternativas para que Galicia poda ser un lugar mellor para vivir, algo que parece ignorar completamente o presidente da Xunta de Galicia. Moitas gracias.